Hay que obedecer, hay que hacer lo que se debe hacer, lo que hacen todos. O estudias o trabajás. Y si haces las dos cosas sos un ídolo, un ejemplo para la juventud. Si no haces nada sos una mierda, te dan una patada en el culo y te borran. Aunque tus viejos tengan guita y te puedan mantener, si no estudias tenés que trabajar. De lo que sea, aunque te pague 2 mangos. Eso es ser un esclavo, no independiente. Será lo que quieras, pero aunque no te guste el hecho concreto que el que no trabaja no come. Es así, no se puede vivir sin trabajar. Se puede vivir de muchas maneras. H tiene razón, coño, te obligan a ser esclavo. Estamos hablando en serio. Para decir pava y hacerte gracioso, mejor no te metas. Es que estoy hablando en serio, hijo. El trabajo es detestable. Un castigo que hay que evitar como sea. No hay nada más humillante que trabajar 10 horas por día en algo que no soportas para sobrevivir. Eso de que el que no trabaja no come o ganarás el pan con el sudor de tu frente, vamos. Eso es un invento para tener esclavos, porque sin esclavos el poder no tiene poder. E agora que o podcast de iniciación por e para alumnos da EIS. E hoxe temos aquí a unha invitada moi importante que, bueno, voute dar os honores de que te presentes ti mesma. Contanos, quen eres, como te chamas... Vale, o meu nome é Alba, eu estudei producción aquí na EIS e despois de estar unha tempada en producción e espectáculos, cambiei-me un poquito de gremio e fume a arte, ao equipo artístico, a parte de rexiduría, que é como a parte máis similar, digamos, á producción. E dende fai aproximadamente 3 anos ou así, estou en arte. Te formaste aquí nesta escola. Que nos podes decir unha anécdota que recordes desde sempre ou algo que te levaras de aquí que o recordes, xa te digo, con moito cariño, que te sirvira sobre todo para o futuro, para os proxectos nos que estás metida agora mesmo? Pois mira, de aquí me levei entrar en arte, porque entrei en arte gracias a unhas microprácticas nos Mestre Mateo, nos que non había sitio para producción e me quedei en arte e coñecín unha persoa que me permitiu agora estar en arte. Lévome iso, lévome amigas coas que sigo tendo contacto, que están ademais no mundo audiovisual, e eso, pues bueno, son traballos nos que pasas moitas horas e se agradece un montón ter amigas e amigos e xente con quen contar. E me levo tamén pues, un montón de anécdotas moi divertidas. Se teño que facer unha conclusión, pues, te diría que a IS para min foi unha experiencia moi chula, sí. Pues, de coñecer a moita xente, a nivel formativo, probablemente das mellores que tiven, porque é super práctico todo, e entón eu aprendín un montón. Sí que é verdad que aquí somos unha escola de moita práctica, é algo que se agradece, por suposto, porque despois no mundo laboral é o que nos vamos a encontrar. Quería preguntarte, nos comentaste que eras rexidora, cales crees que son teus puntos fortes? Pois quizáis están relacionados con producción, probablemente. O sea, ao final en rexiduría valórase moito o teu círculo de provedores e son dos que tiras e son os que te salvan a vida en un momento de caos extremo, que non atopas unha cousa que de repente te piden dun día para outro e é complicado conseguir e te salva a vida, pues, toda esa xente e ese círculo que te creas ao teu carón de persoas que non teñen nada que ver co audiovisual e que te salvan la vida. Eu son Nerea, traballo no podcast con Barry. Quería preguntarte cal foi a túa primeira experiencia no mundo do arte, no audiovisual, porque contaches que entrastes gracias a unha amiga. Pero gustaríame saber máis en profundidade que proxecto foi, como foi a experiencia e como foi adentrarte en algo que non coñecías nese momento. Vale, pois entrei a través dunha amiga que é a miña xefa cando traballo con ela. Quero dicir, no momento en que ela me coñeceu facendo esas prácticas e no momento en que ela tivo oportunidade pues, de ir formando equipos e tal, pues, empezou a contar comigo. Entón, a miña amiga e ao mesmo tempo a miña xefa. Entón, o sea, a primeira experiencia que tiven en arte foi a peli 13 exorcismos, que para mí foi unha experiencia super increíble, porque claro, eu non tiña idea do que era estar no equipo de arte e claro, de repente todo era super distinto á producción. Había moitas cousas moi similares en canto ao traballo que fas en rexiduría, pero sí que é verdad que, bueno, para min polo menos, igual tamén polos equipos nos que traballei, o ambiente era totalmente diferente. O equipo é un equipo como super unido, porque ademais compartes moitísimas horas, ao igual que en todos, pero sí que é verdad que en arte, non sei, o ambiente que non sei como explicarlo, quizáis máis artístico é la palabra, e é moi guai,
O sea, o ambiente co equipo é moi guai, suele ser. E hai de todo como en todos lados, pero eu, por norma xeral, cos equipos que traballo, pois super guai. Eu son Sofía, son compañeira de Barri e Nerea, estudo REA. Quería preguntarte que cualidades crees que tería que ter unha persoa que se dedique ao mesmo que ti, se non é necesario debuxar ou cosas así. Entón, se poderías explicarnos un pouco. Non é necesario debuxar en absoluto. De feito, se viras un dibuixo meu, xa o saberías. É necesario ter... ser unha persoa pues, moi desperta, rápida, o sea, a hora de buscar solucións. En rexiduría o que máis se valora é iso. Ao final estás en un ambiente constantemente en que se plantean cousas de un día para outro, cambios constantes, polo menos en ficción no tempo que eu estiven. E claro, é super importante ter esa capacidade resolutiva de repente adaptar ese cambio ao presuposto, ás cousas que tens que conseguir e conseguilas para que estén en ese momento e en ese día e a hora que teñen que estar. E esa é para min a capacidade máis importante. Vale, chegou a nosos ouvidos que ti estiveste metida en proxectos moi importantes, considero eu. Claro, un dos proxectos nos que estiveste metida foi o Caso Asunta, unha serie que saiu basada en feitos reais, que deu un boom moi importante este ano en España. Entón, claro, quería preguntarte que se sinte traballar nunha serie, aparte, claro, algo dura. Contanos que fixeste, que momentos nos podes contar, que te costou, non te costou. Vale, pois, a ver, é unha serie de por sí un pouco complicada, sobre todo si eres de Galicia, que todo o equipo técnico éramos, a maioría. Neste caso, o equipo de arte, pois, éramos, somos todos de aquí, e sí que é verdad que ao principio se notaba un pouquiño esa tensión de, a hora de traballar, pois de que todos tiñamos presente o que pasara e ao final, pois non é fácil. E un momento mellor así, quizáis que eu recorde máis complicado para min a nivel persoal, foi a reconstrucción, digamos, do altar de Asunta, que además foi no mesmo sitio, e entonces eso nos supoñía tapar o real, e bueno, pois ao final é unha sensación que non é moi agradable, digamos. Pero en conxunto, e despois cando ves a serie, pois claro, o traballo a nivel artístico noso e en xeral a nivel audiovisual, pois claro, sínteste orgulloso, pero sí que é verdad que non deixas de sentir un poquinho de dúbida moral en canto a todo, polo menos pola miña parte. Pareceme moi normal que ese debate interno que podes ter na túa cabeza, porque, bueno, como ti mesma dixeste, é algo que afectou moito aquí en Galiza. Nada, voulle pasar o micro a Sofía que quere preguntarte unha cousa. Dicías agora que a maioría do equipo erais de Galicia. A nivel xeral, como funciona o teu traballo? Sempre estás movéndote sempre ou te contratan nun momento determinado? Pois o meu traballo funciona por proxectos, sempre. O sea, non é un traballo continuado en que cobres mes a mes fijo todo o ano. Non é un contrato fijo e é un traballo por proxectos. Sí que é verdade que nos últimos anos do audiovisual, antes incluso de que eu comezase a traballar, hai moito traballo aquí en Galicia. Entonces, eu tiven a suerte, ou non, bueno, depende, pero para min a suerte, de realizar a maioría dos proxectos todos aquí en Galicia. O sea, movéndote por sitios de Galicia constantemente, pero sempre, pois, cerca e aquí. Entón, e creo que quedan aínda uns anos de bastante traballo aquí. Así que, polo da hora, hai sitio. Que nos podes decir sobre esa vida? Claro, non, como dixeste agora, non é unha vida de un sueldo cada mes, todos os meses do ano. Como afrontas esa vida? Tes que autoxestionarte, me imagino que cada proxecto levará uns meses de dedicación bastante duros. Contanos como levas todo iso. É complicado de compaxinar en xeral coa vida, porque ademais son moitas horas de traballo sempre, e eu, no meu caso, aparte diso, dende fai xa moitos anos, formo parte dunha asociación cultural na que además sou vicepresidenta e isto me requiere tamén un tempo persoal importante. E claro, xuntar todo iso, ademais, con unha vida personal, pues, faise moi difícil, pero si é verdade que ten a súa parte positiva e é que
por exemplo, hai meses, como me está ocorrendo a min agora, en que tes quizáis o mellor 3 meses libres de golpe e te podes permitir pues, irte de viaxe 1 mes e medio ou de repente poñerte a estudar e eses 3 meses dedicalos en completo a iso, ou, bueno, cousas que o mellor con unha vida, digamos, máis habitual ou máis ordenada en canto a eso non poderías facer. Entón ten a súa doble parte, digamos. Perdóname, pero teño que facer aquí un paréntesis moi importante para min. Comentaste que estás metida nunha asociación cultural como vicepresidenta. Eu tamén o estou metido nunha asociación cultural do meu pueblo. Contame, por favor, que cousas facedes na vosa asociación cultural. Pois é unha asociación cultural de música tradicional galega e a idea é intentar pues, evitar, digamos, na medida do posible, a extinción da música tradicional. Pola nosa banda intentamos que de alguna forma a xente máis nova, digamos, ou os máis pequechos, lles chegue ese mismo amor que nos temos, eu no meu caso teño, pola música tradicional dende que sou pequena, porque ao final mo inculcaron. E sí que é verdad que intentamos un pouco transmitir eso ás xeracións máis pequenas. Pareceme superinteresante. Aparte, as labores das asociacións culturais son moi importantes, e máis son en povos pequenos. E nada, voulle lanzar o micro a Nerea por se quere lanzar unha última pregunta e nos despedimos. Nada, mi última pregunta es que ¿qué consejo le darías a alguien que todavía está estudiando y que te gustaría haber recibido a ti en su momento? A ver, máis que consello, vou no dividir en 2 partes. A primeira parte é que teña sempre en conta que ao final é un mundo no que non te moves por currículums, móveste por persoas. E é super importante aproveitar as prácticas que facedes aquí e os contactos que podes chegar a facer aquí de cara ao voso futuro, porque ao final é o que sirve. Non sirve nada máis. Hombre, en casos puntuales o mellor sí, pero en xeral, ou pola miña experiencia, eso é o que vale. E un consello é que intentedes sempre estar presentes. O sea, si estades facendo unha práctica sobre algo o que sexa, pois no meu caso, os mestre Mateo, intentade sempre estar presentes e querer saber, e querer entender e relacionarvos moitísimo, o máis que poidades, coa xente que este ali con vos e que este ali traballando. Queres comentarnos algo máis? Sí, agora que dis iso, decirvos outro consello importante. Facede o proxecto, tan pronto rematedes, porque eu estou aquí agora porque non o fixen e teño estes 3 meses libres e estou intentando facelo para ter o título realmente, porque rematei os 2 anos, pero nunca fixen o proxecto. O sea, empecé a traballar e nunca máis en mi vida. Entón, pois ese consello, facede. Sabio consello, diría eu. Pois nada, moitísimas gracias, vale? Estás convidada, como sempre, cando queiras volver, ainda que sexa tomar un café no bar de enfrente. Moitísimas grazas polo teu tempo. Ha sido, a verdad, un ratiño moi interesante. Diego Barrientos al habla. Sofía Sánchez. Y Nerea Rey. Nos despedimos. Eña, adeus.